Case 500 canles en seguimiento. Das que este mes publicaron contido 111. Destas, tan só entraron a contabilizar para listaxe 63. E delas, 18 xa estiveron algunha vez en lista. E só 5 son novas entradas. E o que estás a punto de ver é o que pasou coas 55 primeiras desas canles no pasado mes. Comezan as 50 do YouTube de febreiro. Como sempre vemos primeiro as posibles entradas, e desta volta son Miguel Fieiro, Flores de Lume, que se confirma como a maior baixada. Na utopía non existe a vertixe ASMR. Rincón de Daniel, que sufre unha grande baixada tamén. E o noso veterinario youtubeiro, veterinario de familia, que se mantén na mesma posición que en xaneiro. E imos xa coa listaxe de febreiro. O farol vermello neste mes ocupa-o Laura Veiga e a súa canle Pingando, que regresa á lista. No 49, outra entrada que xa nos tardaba a algúns, a Tatiana co seu Cociñando Conciencia. No 48, temos a Vale Bo. No 47, Ecos de Xigantes. No 46, Galego para Cascarilleiros. No 45, Aulas Galegas. No 44, Xosé Iglesias, Cantiga de Leviatán. No 43, Campo Galego. No 42, Gezeta Música. No 41, Xurxo Hachía. No 40, Xacobo de Toro Cacharrón. E chegamos ata o 39, onde atopamos a canle con máis visualizacións e máis suscripcións de febreiro. Vídeos Vos. No 38 atopamos a nosa primeira nova entrada en lista, Contacontos en Galego. E isto que é? Esto. Baixa ata o 37, Proxecto Revinxe, e no 36 entra en lista Lamia Escura. Para evitar, coñezades o rol demasiado tarde. Non coñecín o rol... Baixa ata o 35, Wendy Speaks Galego, e tamén o fai Astroxavi ata o 34, e a bancada ata o 33. Tronco Parlante sube un posto ao 32, mentres que Esbardallando baixa 7 e sitúase no posto 31. No 30 atopamos a webserie protagonizada polo noso benquerido Pedro Brandariz, que nos deixou o pasado 22 de xaneiro, á idade de 44 anos. Sube ata o 29, Roleiradas Vaipenta. No 28, atopamos a Anxo González. No 27, a Galiza en Pé. E no 26, a Fica coa Bola, todas elas baixando posición. E no 25, nova entrada en lista, Chis Oliveira. Baixan un posto Balea Vermella o 24 e a Quecheira Papá Magazín Cultural o 23. En o 22 atopamos ao noso Andy Chichester coa súa canle Mira quen fala galego. Voltan a entrar en lista Grupo Naturalista Hábitat no 21 e Grupo San Roquiño no 20. Ato 19 baixa Libraría Cartabón, baixa dende o 10 o noso benquerido Roi da Costa e as súas dobraxes. Mazarelos sube ata o 17 e no 16 mantén a posición Turbegal. No 15 atopamos a Non Vale Furar YouTube, no 14 a Alberto Piñeiro Cayetano e no 13 a Isa e o seu O Galego Mola. Entra directamente no 12 a nova canle sobre cinema, Cinema Caníbal. Chega Cinema Caníbal. No 11 atopamos a Ourense Sur, a canle de vídeos aéreos que ven a ser a maior subida en febreiro. Entramos no top 10. Pechando este top está Tonio Cociña Galega. No 9 atopamos a canle persoal de Pedro Brandariz, que gaña 6 postos e que, como xa dixemos, faleceu o pasado 22 de febreiro. Que a terra che sexa leve, amigo. Ata o 8 ascende Guido Guía e baixa 2 ata o 7 esta vosa canle a Lobeira Today, sorpasada por Neumático, que sube 2 posicións para colocarse no 6º posto. E Xoán Arco da Bella baixa un posto ata o 5. No 4 temos a Olaxón Mario, que voltou en xaneiro a publicar vídeos, e chegamos ao noso podium. E houve movimentos, ollo. A terceira praza é para Pablo Rodríguez Vila, a segunda para Orgullo Galego, e o número 1 este mes de febreiro é... Vaya, repite posición esta muller multitarefa e con 13 vídeos é a canle que máis vídeos publicou en febreiro.
E isto foi todo por hoxe. Agardo che gustase este novo formato de lista, moito máis sinxelo. E, como sempre digo, vémonos noutra e apertas.